Representan algúns dos proxectos máis interesantes da gastronomía gourmet con selo galego e durante toda esta fin de semana están reunidos no recinto feiral de Pontevedra. Pois vimos un pouco a presentar, a ver que opina o público, ¿no? Despois de tanto traballo, a ver se lles gusta e aparecen clientes, claro. Dar a coñecer outro xeito de alimentación máis sá, con os produtos da terra, de cercanía. Hoxe inaugurouse a feira Etiqueta Negra. Máis dun cento de produtores participan nesta convocatoria, apostando por sorprendentes maridaxes. Queremos homenaxear aos emigrantes galegos que marcharon da terra, e despois de moitos anos conseguiron retornar, traían ideas de novas cociñas, de novos produtos, de novos sabores, e unha vez aquí pois se tiñan que adaptar co ingrediente que temos nós. Entón o que facemos nós son salsas e aderezos de cociña internacional, sempre feitos con ingrediente 100% galego. Produtos innovadores na nosa gastronomía. Son un superalimento que aquí, por desgracia, empezas ahora a conocer, pero todavía non se conocen tanto como noutros sitios. Por exemplo, ali en Londres, cando estuve traballando ali, sí que era moito máis habitual ver nos restaurantes xa platos incluso elaborados cos propios brotes, o sea, aquí utilízase máis para emplatados. E, sobre todo, da terra. Alumiños da terra somos dúas hortas, Ros e eu, en Vigo e en Pontareas, que traballamos a terra de xeito sostíbel, e logo facemos reparto a domicilio. Producimos produto de tempada, de horta, e logo tamén traballamos con produto envasado, de produtos galegos, cervexa, calabizo. Dende o Concello de Pontevedra a aposta pola feira é decidida. Tras o éxito das edicións anteriores, agardan que a Etiqueta Negra deste ano teña, ao menos, a mesma acollida. Sorte a todos os produtores, máis de 100 stands que están hoxe aquí. Empezamos moi forte nesta edición de Etiqueta Negra, que haxa moita comercialización, que haxa moito negocio, e invitar a cidadanía que visite Etiqueta Negra. Ademais dos stands, a programación complétase con show cookings, maridaxes, obradoiros e unha ampla oferta de actividades, poñendo sempre en valor o produto galego. En este espazo volven a confluir todos os camiños co que o sector agroalimentario galego se foi reinventando nos últimos anos, desde os produtos máis comuns, como os queixos, as conservas ou os embutidos, hasta as tradicionais delicatessen. A feira Etiqueta Negra continuará o sábado entre as 11 da mañá e as 9 da noite e o domingo entre as 11 e as 8. A entrada ten un custo de 3 euros.